O inminente comenzo do curso lectivo motiva as familias dos escolares a preparar a compra dos libros de texto, que en algúns casos son de difícil acceso polos seus elevados prezos. Neste sentido, a Área de Educación do Concello do Carballiño xa abriu o proceso para facer a convocatoria de axudas económicas necesarias para aqueles pais e nais que o precisen á hora de mercar o equipamento didáctico para os seus fillos e fillas. Un proceso que para o Grupo Municipal de Espazo Común xa debía estar posto en marcha hai tempo, tendo en conta que xa estamos no mes de setembro e a convocatoria destas achegas podería demorarse de 3 a 6 meses. A concelleira de Educación, Lorena Castro, explicounos os pasos que está a dar o seu departamento para poñer en marcha estas axudas. O día 26 de agosto publicouse no Boletín Oficial da provincia a modificación de crédito necesaria para a concesión das axudas de libros. Unha vez que se publicou, dende o Concello puxémonos a traballar e fixemos os informes pertinentes que nos solicita a Xunta de Galicia. Hai que mandar un informe a Facenda, un informe a Educación, porque realmente son eles os que teñen a potestade de concedernos ditas axudas. Unha vez que teñamos a autorización da Xunta de Galicia, faremos o decreto, publicaremos as bases tamén no Boletín Oficial da provincia e a partir do día seguinte a xente terá 15 días hábiles para solicitar estas axudas. Os requisitos para solicitar estas axudas son, primeiro, os nenos teñen que estar escolarizados nun centro do Carballiño. Tamén a unidade familiar ten que estar empadroada no Carballiño como mínimo con 6 meses de antigüedade. E tamén teñen que ter unha renda per cápita anual inferior a 9.000 euros. Dende o Concello, concretamente dende a área de Educación, estaremos a disposición de todos os veciños para axudarlles e para informarlles de todas as dúbidas ou todo o que precisen. Por parte de Espazo Común, lémbrase que o tema das axudas escolares e o incremento da cuantía destas foi, hai un ano, o acordo ao que chegaron o PSOE e o PP para que os populares se abstiveran na toma de posesión de Francisco Fumega na alcaldía e a asignación e reparto de asignacións económicas aos conselleiros socialistas, tal e como suliña Francisco Fraga, edil de Espazo Común. Escoitamos ao concelleiro da oposición. Entón, teñas en conta ademais que se nos venderon ese incremento nas axudas escolares como un logro do Partido Popular cando hai un ano lle apoiou o incremento importante de soldos e dedicacións do grupo de goberno naquela minoría. Hoxe en día, como todo o mundo sabe, están gobernando conxuntamente, pero xa daquela había este tipo de acordos que nos sorprenderon un pouco a todos e se nos vendeu como contrapartida que eso iba a ser un beneficio importante para o Carballiño porque se iban a incrementar as axudas escolares. Dotouse daquela dunha partida que despois na realidade non foi tal, pero a hora de concedelas quedouse en torno a un 10% ou ainda non da cantidade que estaba fixada. Eu creo que esas axudas teñen que non ser as mesmas co ano pasado, é dicir, a vista está que coa pouca cantidade que se otorgou, hai que mudar as bases para que as axudas cheguen realmente e en cantidade suficiente a quen realmente as necesita e, sobre todo, axilizar os procedementos. Pero, como xa dixen ao principio, malamente se poden axilizar se chegamos a setembro e ainda están as axudas sin convocar.